O Club de Piragüismo Cidade de Lugo celebrou este venres as súas bodas de prata cunha gala a que asistiron numerosas persoas, entre palistas, expalistas, técnicos e familiares. O objetivo deste emotivo encontro foi homenaxear a todos os que desde 1996 fixeron posible o nacemento e o éxito do club. Tamén estiveron presentes os antigos presidentes e actual Ángela Prado, así como todos os membros da directiva e o presidente da Federación Galega de Piragüismo, Alfredo Bea. Entre as autoridades que non se quixeron perder o encontro, o deputado de Promoción Económica Social Pablo Rivera e a alcaldesa de Lugo, Lara Méndez. Durante a celebración, lembráronse os inicios do Cidade de Lugo con só 17 licencias que agora, 25 anos despois, xa son 423. Ademais, este aniversario coincide cos mellores resultados da historia do club, con campeonatos e subcampeonatos de España en varias categorías.